O motivo do impago non foi económico, senón administrativo. Débese a que o interventor encargado de elaborar as nóminas está de baixa. Neste sentido, os populares critican que o Goberno non teña buscado unha alternativa a tempo. Creo que es una gran irresponsabilidad por su parte no tener todo el trámite administrativo preciso para poder cumplir ese trámite de pagar un sueldo que realmente todos los trabajadores han ganado después con su esfuerzo diario, y que además la repercusión personal y familiar que en algunos de ellos ha podido tener por los compromisos de pago que tengan adquiridos previamente. Critican, ademais, a desinformación e a falla de delicadeza por non ter comunicado aos traballadores que ian cobrar máis tarde do habitual. Y lo más indignante de todo creo que es que no haya tenido ni la delicadeza personal de ponerse en contacto con los trabajadores en el transcurso de la mañana del viernes para comunicarles la incidencia que pueda haber, incidencia que a nuestro parecer podría haberse salvado y sin ningún tipo de problema jurídico para haber hecho el pago de las nóminas correspondientes, pero bueno, él, ya que no lo hizo, lo que podía haber al menos puesto en contacto con los trabajadores, con sus representantes, incluso ya no personalmente, pero sí en los foros que están establecidos entre todos para comunicarle la incidencia que hay, que todo el mundo tuviera al menos pudiera hacer una planificación, y si no, tampoco que no tuvieran que haberse enterado por los distintos medios de comunicación, por las redes sociales, del trastorno que le ocasiona no haber cobrado la nómina en su plazo y su tiempo. Pola súa banda, o alcalde informou de que xa se procedeu ao ingreso das nóminas durante este luns. Piñeiro explicou que non se informou aos funcionarios porque se tentou ata o último momento que o pago puidese efectuarse o venres. A baixa do interventor nos dificultou os trámites, evidentemente. Solicitamos a sustitución o mércores, pudose facer antes, pero non estaba na Pobra cando se tuvo lugar a baixa. E, bueno, pois, o mércores pola tarde mandamos a solicitude á Dirección Xeral, que nos contestou o venres ás 3 menos cuarto. Na verdade que contábamos con que a sustitución chegara antes, noutras ocasións que pasamos por algo parecido foi moito máis rápido a contestación. Eu aquí tampouco quero facer unha crítica á Dirección Xeral, eu tamén a veces firmo máis rápido, a veces firmo con máis lentitude, pero bueno, chábamos ali insistíndolle que tíamos a nómina pendente e non foi posible. Se non cadrara en fin de semana, o retraso sería de horas, estaríamos falando de horas. Como había un sábado e un domingo polo medio, pois ata o luns non pudo facerse, pero xa leva un tempo que xa se efectuou o pago. Si que hubo queixa por parte dos traballadores de que non os informáramos, bueno, máis ou menos o coñecían todos, de feito, algún sindicato solicitou o venres ter unha reunión por este motivo, pero ao que dedicamos o esforzo o venres foi intentar solucionarlo.